Ben, agardo que se me escoite ben. Bueno, primeiro que gustaríame dicir por suposto, agradecer a Cibran esta xerosísima introdución. Non a merezo, nin de lonxe, pero sí é verdade que gustaríame moitísimo estar ali con vos, porque eu sento a Coruña é a miña cidade onde crecín, onde, como din Cibran, empecé a traballar xa fai bastante tempo. Vou vos levar por ese viaxe que resumiu de alguna maneira Cibran con esta infografía en forma de espiral. Traballei na Voz de Galicia 8 anos, uns compañeros excelentes. Hai que salientar que a Voz de Galicia é canteira e exportadora de infografistas. Bo traballo e moi boa xente. Mas, despois de 8 anos, marchei para Londres para estudar, por así decirlo, continuar a miña formación no deseño gráfico. Par de anos despois recibí a chamada dende Madrid dunha xente que estaba comenzando a montar un novo xornal. Era casi o principio da crise, era o 2007, mirade a visión, mas era un proxecto super ilusionante porque tratábase dun diario claramente posicionado á esquerda, un espacio sociolóxico non ocupado no quiosco. Ia ter unha aposta gráfica moi potente e a verdade é que non o pensei dos veces. Ademais, tive a fortuna de poder dirixir o departamento, que éramos 5 persoas, todas máis novas que a min. Tamén un cambio, un troco moi interesante, porque eu na Voz, en Coruña, era o máis novo, casi un pouco a mascota da sección. En Madrid pasei a ser o máis veterán, o máis maior. Capaz que por iso me puxeron a coordinar a sección, quen vai saber. Este diario público, saberedes bastantes de vos, que pechou. Dende fai 3 anos resido en Washington, onde traballo como freelance, despois de traballar case toda a miña vida en redaccións. A verdade é que o agradezo un pouco, coller un pouco de distancia e sair un pouco do barullo e da inmediatiz das redaccións e poder traballar noutros proxectos. E como decía aquí, traballo como freelance, a maioría do meu traballo móvese no campo da infografía, tamén fago deseño e ilustración, mas sobre todo infografía. E de iso é do que vos veño a falar, da infografía e da visualización de datos. O meu punto de vista é o da infografía periodística, a infografía editorial, que é na que eu me movín todo este tempo, xa uns 15 anos, algo máis, agora podería ser. E sobre todo, ata fai ben pouco, únicamente infografía estática, infografía en papel, mas teño empezado a facer uns pinitos co vídeo, mas que son moi crus, e ademais polas limitacións da videoconferencia, creo que é boa idea non amosalos aquí. Gustaríame como punto de partida tomar a proposición do programa do FED de analizar estes neoloxismos como a visualización de datos e a súa perdurabilidade, e onde se van continuar con nós, se son unha moda, se visualización de datos ou data visualization, como se di en inglés, que está por todos os lados, chegaron para quedarse ou é unha moda pasaxeira. Ben, eu creo que é unha boa idea rebobinar un pouco para ter algo de perspectiva, e non só un pouco, vamos a rebobinar un par de siglos. Ben, este fantástico exemplo de
gráfico informativo que está de saber foi publicado en 1869, xa choveu dende aquela. É obra de Charles Minard, un enxeñeiro francés. É basicamente un resumo visual da campaña napoleónica de entre 1812 e 1813, cando tentou invadir Moscú, Rusia, dende a fronteira entre Polonia e Rusia. Este gráfico é ben coñecido por moitos infografistas, pola a difusión que lle deu un dos gurús da visualización de datos, que é Edward Tufte. O que mostran estas dous bandas, a superior, en esta cor ocre ou crema, son as tropas marchando dende o oeste cara ao leste, e a banda negra mostra o fluxo destas tropas na retirada, dende Moscú ata a fronteira polaca. No inicio, á esquerda, da banda crema, o grosor desa banda representa o número de tropas que saíron da fronteira polaca, 400.000 soldados franceses. O interesante é ver como esta banda vai movéndose e xeocaliza estes datos. É dicir, a banda vai menguando conforme avanza e vai pasando por onde foron marchando as tropas en lugares ata chegar a Moscú, moi reducida, como vedes en grosor, é a cuarta parte das tropas que saíron. 100.000 soldados chegaron a Moscú. Xa na retirada, vedes esas líneas que conectan verticalmente coa parte inferior. O da parte inferior é unha gráfica que mostra a temperatura sempre baixo cero que sufriron estas tropas. Isto, xunto co que tiveron que cruzar certos obstáculos xeográficos como ríos, fixo de crecer aínda moito máis as tropas. O incrible é, como vedes xa á esquerda do gráfico, é como chegan só 10.000 soldados. Esa é unha comparación excelente. O grosor da banda superior deses 400.000 soldados que saíron, comparados con eses 10.000 que chegaron de volta coa retirada. Mais, se vamos incluso un pouco máis atrás no tempo, ata 1786, que hace 100 anos, atopamos o traballo de William Playfair, que é un tamén enxeñeiro, é moi interesante isto, escocés neste caso, e tamén economista, que publicou en 1786, como vos comentara, un atlas político e comercial. Por exemplo, do que era parte este gráfico, coa balanza comercial entre Dinamarca e Inglaterra. Un gráfico que hoxe en día pareceríamos normal, mas é unha increíble innovación no seu tempo. A William Playfair se lle considera o inventor dos gráficos de barras e dos famosísimos gráficos de tortas, que supoño que estaredes un pouco cansados de ver co toda a historia da pre-campaña electoral e co tempo que se aproxima. E xa se avanzamos un século máis, e conectando un pouco coa introducción que facía Cibran, chegamos, nos atopamos con Otto Neurath, que é o creador do isotype. Isotype é unha linguaxe pictográfica que emprega iconos para representar gráficamente de forma sinxela comparacións con cifras, non? Por exemplo, neste caso estades ver unha comparación entre poboación e gando entre Gran Bretaña e os Estados Unidos, e mentras vedes que Estados Unidos triplica en poboación a Gran Bretaña por eses grupiños de persoas, en cambio no gando a superioridade é moitísima máis. É dicir, utiliza como contexto a poboación para ver que Estados Unidos é unha potencia comparada con Gran Bretaña, unha potencia agropecuaria.
Ben, o que quero dicir con todo isto é que a infografía e a visualización de datos non son novas disciplinas, mas sí que beben un momento de esplendor, na miña opinión, por dúas principais razóns. Una sería a cantidade de datos e información que xeramos como sociedade e a nosa capacidade para acceder a estes datos polas redes e a necesidade de facer senso deles, por exemplo, coas visualizacións ou infografías. E máis, por outra banda, a democratización das ferramentas e a súa increíble capacidade. Estou me referir, obviamente, ás computadoras e o software que procesa estes datos. A visualización de datos e a infografía son irmáns, pois considero que ambas responden á idea de representar contidos visualmente. Comparten técnicas, tamén métodos, mas o que varía, na miña opinión, é a vontade e o obxectivo de cada un delas. A visualización de datos ten como obxectivo mostrar os datos para que sexan explorados e interpretados polo usuario. Normalmente a súa audiencia é específica e ten o coñecemento necesario para descifrar a representación amosada. Tamén é común que o visualizador de datos teña un background científico, sexa un investigador, un programador ou un experto en estadística. No canto da infografía, trátase de convertir os datos en información e representala dun xeito claro e ordenado que chegue a unha conclusión ou conte unha historia. É dicir, no caso da infografía, é este o infografista o que fai a interpretación dos datos para o lector ou usuario. É o infografista o que escolle o que é amosar e o que é agochar, o que é relevante. Habitualmente o infografista provén dos campos do deseño gráfico ou do xornalismo. Mais tampouco quero ser puristas, porque como vichedes nese diagrama de Venn que vos amosei ao principio, a infografía e a visualización de datos entrecrúzanse, as fronteras son moi borrosas e hai moitísima hibridación. De seguro que moitos de vos coñecedes vos exemplos. Este, por exemplo, é o famoso Feltron Report de Nicholas Felton, que queda un pouco nesa terra media, non? Tamén nestes tempos estamos vendo pezas que eu xulgaría máis xa como a arte, non? Pois son representaciones belas e atractivas, mas creo que non teñen a vontade de dar orde nin facilidade para ser exploradas. Creo que utilizan os datos como quen empregaría un pincel ou un lapiceiro para debuxar. Unha cosa de que me encanta de estar falando con vos agora é que podo amosar esta metáfora visual realizada por Manuela Mariño, é a representación da infografía. Manuela foi compañeira mía na Voz de Galicia, onde, cando empecé a traballar ali, de feito, empecé a traballar na Voz sustituindo unha baixa de Manuela. Hoxe ela é a directora de arte do xornal. O que me gusta desta metáfora visual é como o que conta Manuela é como se vai dende o novelo de lá, na parte superior, que sería o conxunto de datos, os datos disponibles dun xeito un pouco caótico aí, enrolado, como pásase ata a edición, o filtrado, onde se converte os datos en información, e xa como se finaliza coa representación e deseño, o que vería sendo o tecido, neste caso da prenda. Gústame falar da infografía como disciplina de disciplinas, a que é difícil definir, pois creo que estas definicións son limitadas.
Abrangue dende o xornalismo, o deseño, a cartografía, a ilustración, moitas técnicas e diferentes saberes, mais sempre todas elas ao servicio da información. Pareceme moi interesante como Alberto Cairo, por certo, outro coruñés que traballou na Voz de Galicia, hoxe profesor de periodismo visual na Universidade de Miami, describe os roles do infografista e do usuario lector, non? Como os creadores son codificadores, os que toman eses datos e os codifican na representación, en outro lado, os usuarios son os decodificadores. A clave, o que é crítico, é coñecer a esa audiencia e empregar os seus códigos. Non é o mesmo facer gráficos para unha audiencia xeral que para unha publicación científica. Entendo que por isto compre coñecer como funciona a percepción visual. De feito, somos criaturas visuais, a meirande da información que chega ao cerebro o fai pola vista. Entón, compre coñecer, por exemplo, cousas como que elementos procesamos mellor ou como distinguimos patróns visuais. Un bo exemplo é o uso de formas para comparar valores. Temos máis facilidade para comparar unha soa dimensión, como vedes nestas barras á esquerda da pantalla, cada dúas dimensións, como as áreas destes cadrados á dereita da pantalla. Cada unha das barras, cada unha das formas, duplica en tamaño o anterior, é dicir, representaría un valor dúas veces o anterior. Se a barra pequena fose 5, a segunda sería un 10 e a terceira un 20. No caso das áreas dos cadrados é o mesmo. O segundo cadrado é a súa área o dobre da primeira e así pasa co terceiro con respecto á segunda. Mas temos máis problemas para perceber isto. Xa non digamos entón se falamos de volumes, estaríamos prácticamente perdidos. Tamén compre coñecer e entender certas teorías da percepción e da cognición, por exemplo, as teorías da Gestalt, que moitos vos, como diseñadores gráficos, coñeceredes ou vos soará familiar porque estaba estreitamente vencellado coa Bauhaus. Ou, como neste exemplo, a nosa capacidade para percibir grupos pola súa proximidade, a proximidade dos seus elementos. Ou conectar visualmente cores, tamaños, formas, e tamén a capacidade para perceber elementos como un todo, pese a que lle falten, a que estén perdidas partes deles. Tamén creo salientable coñecer os patróns culturais educativos, percibimos os valores que van medrando, os valores van medrando cando representamos de esquerda a dereita, como no senso da lectura, e percibimos que crecen tamén cando van de abaixo a arriba, como se físicamente apilásemos obxetos. Estas nocións e outras moitas axudan a elixir a mellor forma para representar información de xeito que o lector as entenda dun xeito intuitivo ou natural. Por iso, eu coido que o contido, a información, os datos, deberían ser os que condicionan a forma nos que se representan. É dicir, non é unha cuestión aleatoria ou de preferencia estética, como representamos a información. E a misión do infografista é a de revelar e facer máis accesible ese contido, non embelecelo ou agochalo baixo fanfarria visual. Eu creo que a infografía debe seguir moi de cerca o adallo dos funcionalistas, dos modernistas do século pasado, de que a forma debe seguir a función. Me gustaría agora ensinaros un par de exemplos de gráficos
nos que o xeito en que se codifica a información descubre patróns reveladores ou información que non podería ser igual percibida de outro xeito. Este gráfico foi publicado no final do Diario Público polo meu compañeiro Samuel Granados e fai un resumo visual dunha tempada de Fórmula 1. Este semicírculo vería sendo toda a tempada e estas liñas rematadas nun puntiño negro serían os grandes premios. Cada punto de cada liña é un gran premio. O que se fixo é asignar a cada un dos pilotos unha cor. E con ela pintouse as voltas dentro de cada gran premio que ese piloto lideraba a carreira. Como se pode ver, a cor verde asignada a Jason Button inunda claramente a primeira metade dese semicírculo, a primeira metade do campeonato. E como xa na segunda metade do campeonato, este home, que a fin do campeonato resultou ser o campeón mundial, viviu un pouco de rendas, é dicir, como que afrouxou un pouco o acelerador e deixou a máquina ir. Gustaríame de destacar este cadriño no interior, pois fai un sumario moi interesante dos 3 primeiros clasificados no mundial. E aquí vemos como xa dun xeito aillado podemos todavía percibir ese semicírculo un pouco vencellando o que comentaba, non, da teoría da percepción de peche, non, da Gestalt, de como podemos ver todavía ese semicírculo máis as partes que lle faltan, e como podemos distinguir a primeira metade onde Jason Button dominou con moita claridade e no caso dos segundo e terceiro clasificados como as voltas nas que estiveron en cabeza da carreira están máis espalladas ao longo do campeonato. Este outro gráfico que vos quero amoxar foi publicada na revista National Geographic coa que colaboro con bastante frecuencia, dende que vime a vivir aquí a Washington. De feito, a revista está localizada aquí en Washington, D.C. Pois este gráfico publicado nun desplegable, como vedes, mostra o sistema de aluguer de bicicletas públicas na cidade de Londres. E ten a intención de mostrar o patróns de uso que se fai das bicicletas. Por medio dun investigador dunha universidade, tivemos acceso aos datos de cada unha das estacións deste sistema de bicis públicas e pudemos saber como de cheas ou como de baleiras estaban estas estacións a diferentes horas do día. Escollimos dous momentos concretos, as 11 da mañá e as 8 da noite. As 11 da mañá porque é un pouco cando finaliza a operación, digamos, a ida, na que a xente vai a traballar ou a escola. As 8 da tarde cando xa están de regreso, que estos londinenses son moi de voltar para casa cedo. O interesante é que asignamos unha cor a esas estacións que estaban máis cheas ás 11 da mañá, a cor azul, e outra cor, a cor parduzca ou marrón, que podedes ver, as que estaban máis cheas ás 8 da noite. É interesante ver como as azuis quedan distribuídas polo centro, o que quere dicir que as bicicletas aparcábanse despois de viaxar con elas ata o centro da cidade, aparcábanse nestas estacións centrais e logo como se utilizaban esas bicicletas para retornar ás zonas xa máis residenciais do perímetro da cidade. O gráfico leva tamén incorporado uns pequenos pictogramas
onde se pode ver o Big Ben ou a estatua de Nelson en Trafalgar Square, para un pouco ubicar o centro da cidade. Quero decir que con estes dous exemplos responden un pouco a idea de velo e entendelo, non? Ou, non sei se ou quixésemos traer un pouco ao seu terreo, se non o vexo non o creo, ou como as representacións visuais axudanos a entender funcionamentos ou comportamentos de sistemas, persoas, conxuntos de datos. Se lembrades a imaxe da calceta, desa definición visual que fixo Manuel Amariño, gustaríame un pouco seguir ese guión a través dun caso real, dun gráfico real, e así un pouco tamén contar o rol do infografista dende a captura dos datos, dende o primeiro paso, ata a posta en páxina e publicación desa infografía. E para iso vou escollín un gráfico que publicouse con esta historia en unha reportaxe sobre os derradeiros baleeiros, os últimos mariñeiros que capturan, porque todavía o fan, que capturan baleas comercialmente en Noruega. As fotos son de Marcus Blesdale, que conviviu con estas familias, con esta xente, estes mariñeiros, durante varios meses, para facer un retrato humano e netamente visual, como vedes nestas 12 dobles páxinas, da vida, do modo de vida desta xente e da captura das baleas. Como vedes, na parte inferior dereita, o reportaxe destas 12 dobles páxinas péchase cunha infografía a doble plana, unha infografía da que encargueime eu. A idea para o gráfico, idea que partiu do editor, o editor vería ser o director da publicación, xa que aquí en Estados Unidos chaman os editores, do editor e do director creativo, era poñer a historia en perspectiva. É dicir, facer como un contrapunto á historia máis persoal ou humana dos baleiros, eses retratos fotográficos, e tamén a súa, o sea, a componente local, moi ubicada en Noruega e no Atlántico Norte onde pesca. Pois o gráfico quería ser un pouco ese contrapunto, ese contexto global, coas cifras globais e a idea global da pesca de baleas, en contrapunto local que mostraban as imaxes. Este é o gráfico final, xa como foi publicado en National Geographic, nunha doble página. Neste tipo de proxecto, o infografista adoita traballar moi preto cun investigador. E o rol deste investigador é crítico, porque é o que ten o acceso ás fontes, o que fai un pouco de intermediario, intérprete dos meus desexos da realidade da información que está disponible. Teño que dicir que isto non é moi común no mundo editorial. Por exemplo, na público, a maioría das veces nos encargábamos de buscar os datos ou polo menos colaborábamos co autor do texto. Non había unha persoa, un individuo dedicado únicamente á búsqueda de datos. Tamén é clave a súa relación cos investigadores e tamén os verificadores e correctores, que son persoas independentes que despois revisan o traballo para asegurarse de que as cifras, as fontes son correctas, por así decirlo, un fact-checking, que lle chaman aquí. Aquí vedes como está dividido este esquema en dúas partes. A superior vería sendo a estructura de dentro da revista,
na que o director de arte fai un pouco como de cordón umbilical de conexión comigo, e na parte inferior, digamos que está o equipo freelance o exterior que traballa para esta historia. Director de arte, ademais de levar un pouco os tempos, asegurarse que todo vayase facendo acorde coas demandas e o estilo de National Geographic, coordina un pouco o feedback e a crítica que editores gráficos, editores de texto, director creativo poden aportar e a traslada, neste caso a mí, o infografista. Este proxecto estendeuse ao longo de 6 meses, dende o comenzo, dende o plantexamento ata a publicación da reportaxe. Isto soe ser bastante común no National Geographic debido a que as historias tamén móvense ao longo dos anos, perdón, do ano, e tamén permite ter un xeito máis estricto de asegurarnos de que toda a información é tratada como merece, de que hai os tempos suficientes para editar, para revisar, para facer segundas versións e tratar cousas novas. Aquí vedes na representación en pantalla os 183 mails que intercambiei con Toni, que foi o investigador neste proxecto, ou Juan Velasco, un español, director de arte nese momento da revista, e tamén do fotógrafos e outra xente vinculada ao proxecto. Mas hai cousas que todavía non podemos solucionar cos emails. A estes intercambios de correspondencia hai que engadir varias visitas e reunións nas oficinas da revista, como proban estes pases de visitante. En alguna destas visitas aproveitei para retratarme con Wilma. Wilma é un pouco casi como a mascota da revista. É unha réplica, un neandertal, reconstruída a partir de osos achados nos picos de Europa, e logo recuberta con látex, e ten un aspecto superreal. Isto é un pouco tamén para cambiar o ritmo da presentación. E crear un espacio para mosarvos o primeiro paquete de investigación que comparte valga a redundancia, o investigador comigo. Este fala das zonas de pesca da balea, da perspectiva histórica, os usos que se lle daban ás baleas industrialmente, como aceite que surtía delas, ou os utensilios que fabricábanse a partir dos seus osos. A derradeira páxina contén datos de contacto dos expertos que empeza a consultar. E para facer boa información é necesario filtrar, editar e ordenar esos datos. E se poden ser en cru, moito mellor. Por exemplo, no documento de Excel que vos amosaba antes, estas son capturas dun só ano de 1933 feitas por mariñeiros noruegos. Estes pódense consolidar, sumar e ter os datos totais do 1933 para un só país. Este é un documento xa editado, queda moi reducido, ata 5.300 ringleiras. Xa son datos cos que se pode empezar a traballar. E voilà, esta é a primeira representación dese enxente conxunto de datos. Este é o verdadeiro poder de visualizar os datos. Temos todo o que mostraba ese Excel, consolidado e combinado, mostrando o total, vemos a evolución histórica e global das capturas de baleas, dende 1848 ata 2010. Esta forma xa suxire moitas cousas, e lévanos a empezar a facer, por así decir, un traballo de reporteiro e a facernos preguntas, como, por exemplo, vendo esa evolución que sube e baixa, por que chamanos a atención esas 3 caídas que ocurren moi de súpeto en momentos concretos ao longo do tempo.
Pois ben, respostando a estas preguntas, podemos ver que a primeira caída obedece á Primeira Guerra Mundial, a segunda ben facilitada pola Gran Depresión, e a terceira viría sindo polos efectos da Segunda Guerra Mundial. O aceite que obtíase das baleas empregábase como combustible, por exemplo, combustible para lámpadas, o que facía deste aceite unha mercadoría estratégica. Entón, durante a guerra, bombardeáronse as fábricas de proceso das baleas e tamén, por outra banda, parte desta frota que adicábase á captura de baleas foi reconvertida en naves para a contenda bélica. Despois, xa máis avanzado o tempo, hai tamén unha caída máis acusada, máis esta débese a outras razóns, multitude delas en realidade, como son, por exemplo, a aparición de outras fontes de enerxía predominantes, como o petróleo e os seus derivados, tamén que esgotáronse, por así decirlo, as baleas por a súa pesca intensiva e non era rendable ir a pescala para as capturas que obtíanse en cada saída. Tamén, máis adiante, ten lugar o auxe do ecoloxismo e das políticas medioambientais. Fruto de todo isto, faise un acordo, se firma un memorándum por parte das principais potencias mundiais do momento, como pode ser a Unión Soviética e Estados Unidos, no que se comprometen a abandonar a pesca de baleas. Dende entón, pois, moitas baleas se salvaron. Tamén, para vencellar estas capturas históricas, a historia que tratamos, procesamos os datos para conseguir a evolución histórica das capturas feitas polos mariñeiros noruegos, ter todos esa evolución deste país aillado. E poñela en contexto coa evolución histórica. Isto xa empeza a contar unha historia, isto é unha representación visual que está empezando a funcionar como unha narrativa, en canto lle engadamos o contexto necesario. Por outra banda, xa en paralelo tamén, empezo a organizar e facer censo deses datos que vos mostraba, os máis recentes da temporada 2011, das capturas de baleas. Foron 1.539 baleas as que se capturaron en 3 áreas principais, a maioría no norte do Atlántico, por 8 países que todavía capturan baleas. Cabe destacar entre eles a Xapón e a Noruega, o que nos parece moi interesante pola nosa historia. Baixo 3 tipos de permisos, como vedes na columna amarela: comercial, científico e a cuota cedida aos aborixes que fan consumo de carne de balea. E o interesante é que a pesca comercial, que é que fai a Noruega, tamén é a principal. Tamén podemos desglosar esas 1.539 baleas capturadas nos tipos de especies que foron capturadas. Destaca unha, a balea minke, con preto do 2/3 do total das baleas capturadas. E esta é a comparación. Aquí podemos empezar, como vos comentaba, a sacar algunha conclusión, estas lecturas da comercial, o permiso comercial, a balea minke, as capturas noruegas e japonesas, que aquí sería moito máis complicado. Este é a representación visual e o poder que ten a representación visual de datos. Cando empezo a traballar con estas columnas, dou con unha interesante representación de fluxos de datos, que é intentar conectar estas columnas de información entre elas e ver que poden contar estes datos. É como seguir facéndolle preguntas aos datos, non? Hai algo bastante interesante, como que
que as capturas noruegas son basicamente comerciais e que a maioría das comerciais son da balea minke. Isto está empezando a contar xa unha historia. E que vedes aquí o primeiro boceto é extraordinariamente sobrecargado, feo, mas fíxeno coa intención de que puidésemos empezar a xulgar todo o contido que tiñamos representado, que creíamos que podía contar ben a historia na doble páxina que ia ocupar que tiña dedicada esta infografía. Para que vexades que de certo é un boceto que non ten intención de ser publicado e que o medianil onde caería o lombo pasa por medio do diagrama de fluxos, o que faría dificultaría a súa lectura. Xa avanzando no proxecto, vemos como distribúense as dúas principais gráficas en cada unha das páxinas. Por un lado, a evolución histórica, que remata con esas 1.539 baleas do 2011, e a súa distribución tanto por países capturados, por tipos de permiso e por especies capturadas. Engadíronse estas siluetiñas das baleas que tamén mostran dun xeito moi interesante como a balea minke, a balea que capturase comercialmente, a máis pequena de todas as que se capturan. Pode ter sentido porque debe ser máis manexable, permite unha operativa no barco probablemente máis sinxela. Esa pulguiña que vedes debaixo da balea é un humán a escala real coa balea. Aquí vedes como se evita o medianil, o lombo por el que dividiría estas dobles páxinas. Neste estadio todavía estamos traballando con texto falso, como vedes, mas xa temos unha idea do que vamos a etiquetar desas 3 caídas ao principio da gráfica que vos falaba, dese memorándum ou firma de armisticio para as baleas e o pico máximo de capturas. É dicir, xa temos unha idea de cal vai ser o fluxo da narrativa, como vamos a contar a historia. Seguimos facendo probas co ese fluxo de diagramas que nos parece todavía confusa e difícil de seguir, mas chegamos a esta nova versión na que decidimos eliminar unha das columnas, a columna dos tipos de permiso, comercial, científica e aborixe, que vedes no medio. O que fixemos foi codificar esa información e dar uns signos que vedes na primeira columna acompañando a cada un dos países. A Xapón o circuliño das capturas científicas, a Noruega a barriña das capturas comerciais e, por exemplo, a Groenlandia como parte de Dinamarca as capturas asignadas aos aborixes. Queda moito máis claro o fluxo e moito máis sinxelo de seguir. Mas cando esta doble páxina xa estaba moi avanzada e perto de entrar xa na derradeira etapa de edición, un experto alerta ao investigador dun informe científico que fora publicado recentemente e que aporta datos sobre capturas ilegais feitas pola Unión Soviética. Esta folla de cálculo mostra as correccións das capturas soviéticas que o autor deste informe compartiu con o investigador. Capturáronse máis baleas das que declararon os mariñeiros soviéticos a entrada en porto. As cifras alteradas corresponden sobre todo á década dos 60 e dos 70. O que vedes aquí é a gráfica original, a que vos presentei nesa doble páxina en cor marrón, e este contorno en negro, que segue a gráfica original, mostra os datos actualizados engadindo as capturas ilegais soviéticas. Que parece pouca cousiña,
mais a escala que estamos traballando son milleiros de baleas. Esta era a gráfica anterior, esta a nova gráfica. Como vedes, o pico de captura sube unhas 3.000 baleas no ano 1964. Ao longo do tempo, é común que cada proxecto se exhiba en algunhas das salas que teñen asignadas para mostrar os proxectos, as que lle chaman layout rooms. O que se busca con isto é facilitar as aportacións e críticas de persoal da revista, diseñadores ou infografistas. É común que se peguen posits ou notas facendo comentarios e suxerencias a como se podería mellorar esa páxina. É algo que eu considero extraordinariamente valioso porque aporta miradas frescas e diferentes puntos de vista de xente, ademais, con moito talento, que cando tú estás sumerxido nun proxecto durante moito tempo, a veces perdes a perspectiva, non? Xa para rematar, aquí está o resultado final, despois desas múltiples edicións. Como vedes, conéctase moi ben as 1.539 capturas a fin da evolución histórica na páxina esquerda, con esa línea punteada que desglosa as capturas por países capturadores e permisos e as baleas capturadas. Gústame moito como quedou a uso da cor nesta doble páxina. O marrón, o este ocre grisáceo, fala de capturas históricas e conecta cos permisos cos países, e a cor azul utilízase únicamente para falar das baleas. Un azul máis intenso para a balea que máis se pesca, a mink, e uns azuis que van alterando tono para ser vencellados facilmente cos datos que lle corresponden na derradeira barra das especies. Tamén a edición de como añadíronse eses nomes das especies ao longo dos fluxos de datos para que sexa fácil seguilos e interpretalos e así conectalos e ter a lectura completa. Este é o gráfico impreso. Gústame moito mostrar as páxinas impresas porque, non sei, teñen como outro sabor, non? Creo que todo este proceso que vos acabo de amosar queda moi ben resumido nesta definición da infografía que fai Ramón Salaverría, que ademais é moi adecuado neste medio marítimo das baleas. Gustaríame rematar xa a presentación con esta reflexión. É que creo que a infografía, pola súa capacidade para crear unha instantánea cos datos e de presentala nun contexto e cunha hipótese editada, axuda a xerar información e esta ferramenta pareceme moi valiosa para transmitir a fin coñecemento. Pois iso é todo o que vos quería falar e moitas gracias polo voso tempo e a vosa atención.